Bueno, pois estamos aquí con José Arsenio Casmartiño, que nos trae ao Liceo as andanzas do Xosé. Non sabemos quen é este Xosé, así que lle oímos preguntar. Querido, quen é este individuo que ten estas andanzas? Este Xosé é un home de aldea dos que había e hai nos nosos povos e aldeas de Galicia. Sí. Bueno, agora non hai tantos, pero nas épocas das décadas dos anos 60 e 70, como consta no libro, é un home máis un labrego que foi emigrante, en fin, que desenvolveu a súa vida, servou a súa vida nos povos, nas aldeas da nosa política, en concreto no Concello de Nogueira de Trabuí. Ai, a miña terra querida, mira tú, el libro obrigadamente, vamos mercado, isto xa me acabas de conquistar. Entón, supoño que temos aquí unha homenaxe de maneira casi directísima a toda esta xente, non? Que se nos foi. Sí, a xente de aldea, xente dos povos, da migración. E, bueno, realmente é un resumo de pequenas anécdotas, de pequenas historietas que pasaban nos povos, e incluso algunhas nesta nosa cidade, cando viñan á cidade por facer compras ou alguna cousa de grallada, como digo vulgarmente. Moi ben, estás satisfeito co resultado da obra? Sí, pero todo é librable. Básicamente, ahora que está feita, diría, de cousas ou minorías, pero bueno, xa como todo. Moi ben, que lle decimos aos lectores para que veñan aquí á obra? Pois que lean, porque aquí hai para rir, para pensar, o mellor para emocionarse, o mellor chorar, alguna cousiña. E, bueno, hai hasta algunha grosería que, bueno, que ninguén se escandalizará, que hoxe en día non é como antes, pero, bueno, hai un pouquiño de todo. Un poquinho, tamén temos que contextualizalo e saber que é nesa época, claro, onde as cousas eran como eran, verdade? De feito, o libro empeza falando un pouquiño, e a continuación xa empeza a ser deriva a que, porque fala de que o Nadal era moi distinto antes, en outras épocas, entón por deriva un pouco a que nas décadas dos anos 60 e 70, que é onde está centrado todo isto, todo este relato, pois as cousas eran moi distintas con respecto ao Nadal e con respecto a outras cousas. Entón, a raíz de aí van derivando as cuestións nas obras, anécdotas, detalles e tal, e, bueno, vai ser desarrollando, sí. Pois nada, que imos ver as andanzas e imos ler o teu libro, José, noraboa. Gracias.